Siguiente proposición non de lei é do Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda por iniciativa de doña Yolanda Díaz Pérez. Non se formularon enmendas a esta proposición non de lei. Para defensa da mesma, ten a palabra a señora Díaz. Bos días, señor presidente. A verdade é que o día 23 de marzo deste ano pois dictouse un auto por un xuiz que se apelida Ruz, que eu conmino a esta Cámara, particularmente a bancada do Partido Popular, que lea, porque creo que é bastante exhaustivo no que atinxe ao modo de funcionamento do Partido Popular. Mesmo tamén atrevo-me a dicir que se fora o Partido Socialista, non digo xa nós, que se fóramos nós xa estaríamos na pira, pero se fora o Partido Socialista o receptor dese auto dictado polo xuiz Ruz, estaba hoxe o presidente do goberno chamado e apelidado justamente Mariano Rajoy, estaría dimitido. 190 folios, señor presidente, que merecen a pena leer, sin lugar a dúbidas. Por tanto, como fun correctísima nas formas, espero que isto se manteña en acta e sí que digo que, dende logo, merecen a dimisión da presidencia do goberno, merecen a dimisión do señor Rajoy. E mesmo tamén me atrevo a dicir que o Partido Popular de Galicia, o señor Feijóo, tamén merece, non sei se a dimisión, que seguro sí, pero sin lugar a dúbidas, explicacións, e merecería comparecer diante da Cámara para explicarnos aos galegos e ás galegas por que néganse a dar explicacións do que ten pasado coa liquidación das caixas do noso país. O señor Feijóo ten bastantes fracasos ás súas espaldas. A primeira, a débeda pública, é o peor xestor que temos na historia do noso país. El endebedou o noso país en números, eu son de letras, pero en números. El en toda a historia da democracia galega, endebedou o noso país. Ten outra grave eiva que cargouse o sistema industrial galego. Ten unha terceira eiva que hai empresas moi potentes, por exemplo Pescanova, que tamén son amizades perigosas do señor Feijóo e que algún día deberían de rendir contas aquí nesta Cámara. E ten unha eiva fundamental que foi o único presidente que laminou, cargouse o sistema financiero propio deste país. Esta é a súa faciana e esta é a súa seu balance. Efectivamente, cando chegamos a esta Cámara, había tal presión social que cando presentamos unha iniciativa colectiva conxunta por dous grupos da oposición, Alternativa e Bloque, víronse obrigados a iniciar unha comisión de investigacións respecto do que tiña pasado na catástrofe das caixas galegas. Pero o certo é que isto foi unha estafa democrática para os homes e mulleres deste país. Unha estafa democrática que con bastante rubor aprobaron unha proposta de resolución nese debate tan importante do Estado da Nación que incumpren reiteradamente e que este grupo, como saben ben a presidenta da Cámara e o presidente da Comisión que está atrás de min, que efectivamente cada 15 días presentamos un escrito para que se reanuden os traballos da chamada Comisión de Investigación das Caixas. Por que? Pois por algo moi sinxelo, porque o que ten pasado neste país é que esta crise non é responsabilidade da xente do común. Esta crise é unha estafa na que a causa directa foi dimanante do sector financeiro, tamén dos xerentes defendidos polo Partido Popular, dos xerentes das caixas galegas. Por tanto, que queremos? Queremos, de alguna maneira, un proceso político para indagar as responsabilidades da banca do noso país e de quenes axudaron a esa banca en Galicia. E queremos, ademais, coñecer exhaustivamente cal foi a responsabilidade política do señor Feijóo. Lembremos a Comisión de Investigación das Caixas, lembremos o que dixo un amigo do señor Feijóo moi relevante. Si fracasa a fusión das caixas galegas, fracasa Alberto Núñez Feijóo. Fracasou Alberto Núñez Feijóo. Non hai a documentación que pedimos dende a Alternativa Galega de Esquerda, insisto, cada 15 días, para que nos entreguen o expediente no que administrativo da señora Fernández Currás para que nos diga por qué acomodamos a fusión das caixas. Non había ningún informe técnico, mentiron, nin auditoría, nin KPMG, nin nada, a pesar de pagar nada máis nada menos que 1 millón de euros de pesetitas dos galegos e das galegas. Ningún informe recomendado
apoyaba as fusións das caixas, e o que vivimos foi absolutamente un auténtico esperpento no que dende a publicación da norma do ano 96 están facendo deixación das funcións de control e responsabilidade que tiñan respecto das caixas galegas. Por tanto, estamos diante dun proceso gravísimo no que unha vez máis Juan Pueblo paga. Juan Pueblo paga, socializamos as perdas e privatizamos os beneficios. Privatizamos os beneficios cando o señor Feijo acaba de facer o que fixo, aínda que todos os operadores económicos lle dicían que non era o momento de vender as caixas, bueno, Nova Galicia Banco, a pesar de eso, efectivamente, Alberto Núñez Feijo defendendo, supoño que a porta xiratoria para despois das eleccións autonómicas, malvendeu a Nova Galicia Banco por 1.086 millóns de euros, dos cales, eso sí, entregado como un agasallo a banca privada, ao señor Escofet, dos cales só pagaron 600 millóns de euros, pero isto sí, claro, costanos 9.000 millóns de euros, máis 4.000 millóns de euros mínimo dos créditos pasivos, máis todo o que atinxe os preferentistas, que tamén paga Juan Pueblo, e eles aínda sin cobrar, aquí non pasa nada. Malvenden Evo, esa filial que temos española polo mundo adiante, por 80 millóns de euros. A nos nos gustaría que fixeran como Bankia, que foran listos, que polo menos si queren privatizar o sector financiero galego, si polo menos queren facer eso, fixeran como Bankia, que esperen ao momento adecuado, porque estaba claro que era un auténtico agasallo para quen estaba facendo o negocio. E sobre todo, creemos sinceramente que os galegos e as galegas temos dereito a saber que ten pasado, insisto, coas caixas galegas, porque o que si intuimos con esa comisión de investigación fallida pola documentación que pasou polas nosas mans, que a actuación moveuse entre unha actuación absolutamente criminal, é dicir, ilícitos penais, ou mesmo dolosa, ou dunha irresponsabilidade política tremenda. Pero que ademais podemos ver tamén como houbo un pacto bipartidista polos grandes partidos dende Madrid para cargarse con normas as caixas galegas. Estaba claro que querían privatizar as caixas e querían sobre todo emprender un proceso tamén de concentración que pedía a oligarquía financiera do capital bancario, cousa que, por certo, de maneira moi hábil foron capaces de facer. Pero que tamén o que pudemos ver na investigación fallida das caixas é que efectivamente as caixas galegas adicáronse a todo menos o que teñían que facer. Adicábanse a facer negocios suculentos, actuaron como auténticos sátrapas os xestores da mesa, negocios suculentos que nada tiñan que ver coa realidade das caixas galegas. A min e a nós nos gustaría saber, como lle pedimos directamente nesa investigación das caixas galegas, quen foi a persoa que tomou a decisión de entregarlle inxentes cartos públicos a Fadesa. Que ten que ver as caixas galegas con entregar recursos públicos a Fadesa ou a Astroc? Ou, por exemplo, tamén a moitas desas empresas que aparecen señaladas inmobiliarias no auto do xuiz Ruz. Que pintan o sistema financiero galego, as caixas, facendo negocios especulativos e negocios inmobiliarios? Pero que máis? Poderíamos tamén ver algúns negocios suculentos, por exemplo, que teñen que ver con Pescanova. Tamén hai que decir que hai un código, saben vostedes, no auto do xuiz Ruz, un código específico da empresa Pescanova que, como di o auto, efectivamente, las empresas están cumpliendo y siguen pagando religiosamente ao mes, dio auto, non o digo eu, señor presidente, riguroso lectura literal. Por tanto, creemos que estamos diante dunha auténtica estafa e os galegos e as galegas, como estamos pagando primeiro a perda das caixas galegas que podían estar dirixidas directamente a crear tecido productivo e incidir na economía real, que é o que tiñan que facer, pero en segundo lugar tamén unha estafa democrática, unha estafa democrática, porque a xente ten dereito a saber por que razón non queren vostedes que se saiba a verdade,
¿Cale a cuestión? ¿Por qué no reanudan los trabajos? No sabémoslo, porque hay responsabilidades políticas. Porque es imprescindible que aquí se cumpla con la legislación y compareza a señora Marta Fernández Currás, comparezca o señor Fernández Ordóñez, porque lembrarán, e yo pedimos en la Alternativa Galega de Esquerda, que los testimonios vertidos por escrito entre ambos los dos eran absolutamente contradictorios. Por tanto, entendemos que el pueblo galego tiene derecho a saber qué fue lo que pasó, porque nos quedamos sin caixas, quedámonos con una deuda ingente que paga Juan Pueblo y, desde luego, después quedámonos con recortes y con una política de asfixia económica para a xente normal, para los trabajadores y las trabajadoras. Y, efectivamente, ahora ustedes tienen un problema. Como dijo el profesor Monereo, tienen un profundo problema y es que, efectivamente, quieren seguir gobernando y atacando o pueblo, o que no saben cómo hacer y cómo mantener los votos. Y eso es lo que andan. Por tanto, entendemos, como es muy fácil lo que le pedimos na PNL, pedimos simplemente que se reanuden los trabajos de investigación de las caixas de aforro de nuestro país. Tan sinxelo, suponemos que como no hay nada que agochar y suponemos que como ustedes están do carón do pobo, como escoitamos la intervención de la voceira anterior, votarán favorablemente a las mismas. ¿Y por qué? Pues porque queremos saber qué pasó. En segundo lugar, queremos saber las responsabilidades del Banco de España. Queremos saber qué fixo a Xunta de Galicia desde que se publicó una norma en el año 96 que no emprendeu a sus responsabilidades para saber lo que pasaba en las mismas. Queremos, en definitiva, saber por qué se desnaturalizó o papel de las caixas de aforro. ¿Por qué se dedicaron a hacer negocios que nada tenían que ver con su naturaleza? Y por ello, como además el grupo mayoritario no presentó enmienda, entiendo que van a votar favorablemente a la misma. Gracias, señora Díaz.